Foi unha gran noite pro Retiro da Costiña. O restaurante de Santa Comba conseguiu a segunda estrela Michelin. Culminan así un 2024 moi especial no que o local cumpre 85 anos. Es un año muy bonito porque estamos atesorando un montón de emociones desde un pueblo nuestro, Santa Comba. Retiro da Costiña entra así no trío de restaurantes galegos con 2 estrelas xunto a Culler de Pau no Grove e Camiño da Serpe, o restaurante de Pepe Vieira en Pollo. A outra novidade principal é que Galicia suma unha nova estrela Michelin. Axel Smith xa tivera unha estrela Michelin no seu anterior proxecto Auga e Sal e agora repite con Simpar na Rúa do Vilar en Compostela xunto a Claudia Merchán. Así que o balance son 17 restaurantes en Galicia con estrela Michelin e 3 deles por partida dobre. Para a Serra de Outes foi unha distinción distinta, estrela verde pro Secadeiro de Eva Guzmán e Fernando Rodríguez. Felicidades. Un galardón que recoñece os restaurantes máis comprometidos coa gastronomía sostible cos produtos da terra e a cociña natural.